A conselleira de Medio Ambiente e Cambio Climático, Ángeles Vázquez, fixo entrega esta mañá á Mancomunidade Serra do Barbanza dun total de 177 contedores para a recollida selectiva de envases lixeiros e papel e cartón. Foi un acto ao que asistiu o actual presidente da entidade e alcalde de Brión, Pablo Lago, quen destacou os avances no servizo dende a súa adhesión a Sogama. Dais as gracias aquí á conselleira, que vou pasar a palabra unha vez máis por permitirnos entrar en Sogama fai 3 meses. Estes 3 meses xa se van mellorando cousas, queda moito por facer, pero a verdade é que despois dun modelo caducado e dun modelo penalizado por Europa, pois permitirnos chegar a onde estamos a día de hoxe, creo que foi un logro da Mancomunidade e un logro de todos os que estamos aquí. A entrega destes contedores é produto dun convenio de colaboración asinado o pasado mes entre a Mancomunidade e Ecoembes para fomentar a recollida selectiva, incrementando as porcentaxes de recuperación destes residuos. No caso da Mancomunidade, pois son un total de 177, tanto para envases lixeiros, plástico e bricks, como tamén para cartón e papel, que é fundamental, que pesa moito e ao final tonelada reciclada pois supón tonelada de ingresos. E non é o mesmo pagar 1.000 euros que recibir 1.000 euros e, polo tanto, sí que lle temos que dar unha mensaxe fundamental á cidadanía, que isto vai repercutir no seu bolsillo. No marco deste acordo, Serra do Barbanza comprométese a que os colectores non sustituirán a outros da súa propiedade e instalaránse na vía pública para incentivar a participación da veciñanza na reciclaxe.